bueno, daquela íbamos andando, e se había rapazas no pueblo, bueno, pero que as rapazas do pueblo non. Chegámos a unha festa e damos por ali unhas voltas, e se pedías unha que che gustase, e vaya, pero daquela había o permiso de traballo, non sabes, que tú estabas bailando con unha rapaza, e chegaba outro, e pedía, non, deixame bailar con ela, eu non, pois había, antigamente, non tinha habido moitas veces que ten habido mortes por culpa do permiso de traballo. Se non chegabas, logo che tiraban a navalla, pero na miña juventud non, disso non había. Podía haber así algún, non sei dizer que, algún puñatazo, bofetada por aí, pero na vida do meu abuelo e do meu pai, penso que non. Pero na vida do meu abuelo, todo iso, se iban bailar con rapaz e non lle deixabas, puñadas ten habido moitas. Iso tiña dito moitas veces. A meu abuelo, que o meu abuelo ten unha así na cara, o tiña, e ao descanse, e foi por culpa de non deixar a rapaz a bailar.